Salimos a mar aberto, e queiras ou non as ondas, 2 metros, 3 metros de mar, é complicado, estás traballando, sintes o mar, pégate, pégache, levántate, bueno, hai que apoiarse cos codos, cas rodillas, hai que agarrarse un poquiño con todo. Sempre si vas ao mar a Orizo vas a ter algún día que vas a ter algunha cousiña, vale? Que che vai romper o mar, que ven unha onda grande, que... Ai, ai, esas cousas pasan. Bueno, pois levantámonos un par de horiñas antes de que salga o sol, collemos a lancha, salimos hacia a illa de Ons. Un momento que sale o sol e xa se empeza a mirar e a clarear o día, un dos dous quedamos arriba e outro suele baixar. A seguridade neste oficio é fundamental. O mergullador ten que ter arriba no barco, ten que ter unha persona totalmente ao 100% consciente de que hai unha persona abaixo, de que lle ten que chegar un flujo de aire estable. El confía en min, eu confío nel, e temos un equipo moi interesante e moi bo, moi profesional. E digamos que con un rastrillo de sardinería mismo, pois bueno, vámonos acercando e vamos metendo dentro do saco. E cando temos 10 ou 15 kilos, pois pegámoslle uns tiróns pola mangueira, o que está arriba, e deixámoslle caer con un pexiño outro saco novo. Desengancha, engancha o del, e collo o vacío e eu subo e levo para arriba o outro. E así, sucesivamente, hasta ter o cumplir un cupo de 100 kilos. As rías galegas, aparte de ser bastante ricas, é unha agua bastante boa, ten oxigenación, hai unha calidade de peixe moi boa. Está delicioso, eu pois cómome todos os días 12 ou 15 ourizos porque este fantástico. Metelo na boca é como un... É impresionante, detes o sabor media hora despois. Eu creo que é o marisco máis rico. A hueva de erizo é fantástica. Ten un sabor impresionante. Non quero vivir outra cousa que non sea o mar, é que non sei. Son do mar de toda a vida, desde os... Creo que tiña 11 ou 12 anos, estaba sétimo de GB, xa tiraba das rapetas nas playas, o chincho iso. O mar é a miña vida.